As reaccións químicas as representamos por ecuacións químicas que separan os reactivos dos produtos. Os reactivos son as sustancias que temos cando empeza a reacción e os produtos son as sustancias que temos ao final da reacción. Os reactivos os representamos pola súa fórmula química. Por exemplo, cal é a ecuación química da combustión do metano? A reacción é a combustión física que ten lugar na cociña de gas da nosa casa. Pero a ecuación é a representación con moléculas desta reacción. Neste caso, o metano, CH4, reacciona cas moléculas de oxígeno para dar dióxido de carbono máis auga. Nesta reacción tamén se produce enerxía. A poderíamos poñer tamén como se fora un produto. En realidade, esta reacción, por exemplo, na cociña da nosa casa, interésanos máis para obtener enerxía que para obtener dióxido de carbono e auga. Pero neste caso, vamos a fixarnos solo nos átomos. Olvidámonos polo de agora da enerxía. Nunha reacción química, os átomos que forman os reactivos sepáranse para unirse de outra forma nos produtos, pero son os mesmos átomos. Como di a lei de conservación da masa de Lavoisier, a masa durante unha reacción química non varía, porque os átomos son os mesmos, só que agrupados doutra forma. Se nos fixamos nesta ecuación química, observamos que non temos os mesmos átomos en reactivos e produtos. Por exemplo, temos diferente número de átomos de hidróxeno e oxígeno en reactivos e produtos. Temos necesidade, entón, de axustar ou balancear a ecuación química. Isto significa que temos que poñer uns coeficientes diante de cada molécula para conseguir que os átomos de reactivos e produtos coincidan. O que non podemos variar é o número de átomos de cada molécula en concreto. Usaremos un método de tenteo que nos resulta práctico e eficaz na gran maioría de reaccións. Para que este método sea sinxelo, temos que deixar para axustar ao final os elementos que participan en máis dun composto, tanto en reactivos como en produtos. No noso exemplo, vemos que o oxíxeno participa en dous compostos en produtos, polo tanto, deixámolo para o final. Empezamos polo carbono. Temos un carbono en reactivos, un carbono en produtos. Xa está axustado. Seguimos polo hidróxeno. Temos 4 hidróxenos en reactivos e 2 hidróxenos en produtos. Temos que engadir hidróxeno nos produtos. Podo cambiar este 2 por un 4? Non podo cambiar o coeficiente de cada molécula. Se cambio 2 polo 4, estou cambiando a molécula, xa non sería auga. Pero si podo facer, o que si podo facer é aumentar o número de moléculas de auga. Por exemplo, en 2 moléculas de auga temos 4 hidróxenos. De forma que o hidróxeno queda axustado. Xa só queda oxíxeno, que deixamos para o final porque formaba parte de 2 compostos en produtos. Temos 2 oxíxenos en reactivos, 2 máis 2, 4 oxíxenos en produtos. Temos que aumentar as moléculas de oxíxeno nos reactivos. En 2 moléculas de oxíxeno teremos 4 oxíxenos. Por tanto, xa temos a ecuación axustada.
Ao final, sempre debemos recontar os átomos para comprobar que está ben axustada, pois cando axustamos un elemento, ás veces desaxustamos outro. Comprobamos. Un carbono en reactivos, un carbono en produtos. 4 hidróxenos en reactivos, 4 hidróxenos en produtos. 4 oxígenos en reactivos, 4 oxígenos en produtos. Está axustada. Xa podemos ler a ecuación química. Unha molécula de metano reacciona con 2 moléculas de oxígeno para dar unha molécula de dióxido de carbono máis 2 moléculas de auga. Isto que se chama facer unha lectura microscópica da ecuación. Pero tamén podemos facer unha lectura macroscópica con cantidades que se poden medir no laboratorio. Cambiamos as moléculas por moles. Así podemos decir, un mol de metano reacciona con 2 moles de oxígeno para dar un mol de dióxido de carbono máis 2 moles de auga. Xa estamos preparados para facer cálculos, pero eso será en outro vídeo. Un último exemplo. A combustión do butano. O butano é C4H10 máis oxígeno para dar CO2 máis auga. Deixamos o oxígeno para o final e xa sabemos por qué. 4 carbonos en reactivos. Pois añadimos un 4 diante do dióxido de carbono. En 4 moléculas de dióxido de carbono habrá 4 carbonos. 10 hidróxenos en reactivos, 2 hidróxenos na auga. Necesitamos 5 moléculas de auga. 2 oxígenos en reactivos e 4 por 2, 8, máis 5 por 1, 5 oxígenos en produtos. 8 e 5, 13. 2 en reactivos, 13 en produtos. Que número multiplicado por 2 nos daría 13? Bueno, pues teríamos que poñer 6,5 ou 13 medios. Se poñemos 13 medios, a ecuación está ben axustada. Pero non sirve para facer unha lectura microscópica, pois non podemos ter 13 mitades de moléculas de oxígeno ou 6 moléculas e media de oxígeno. Ou temos 6 ou temos 7. As moléculas non as podemos partir. Pero a lectura macroscópica si a podemos seguir facendo, pois 6 moles e medio son un número de moléculas enteiras. Para facer cálculos podemos usar 13 medios, entendendo que temos 13 medios de mol, ou 6,5 moles. Se queremos tamén facer unha lectura microscópica, podemos multiplicar todos os coeficientes por 2, e xa obtemos coeficientes enteiros. 1 por 2, 2. 13 medios por 2, nos daría 13. 4 por 2, 8. E 5 por 2, 10. Xa podemos deste xeito facer unha lectura microscópica ou unha lectura macroscópica.